Conseguir unha vestimenta actual e de calidade a prezo rebaixado é posible na Feira de Oportunidades de Lugo. Todos temos establecementos na cidade, entón é roupa, pois sí, de outras tempadas, pero é roupa que anteriormente estivo nas nosas tiendas. Entón, pois nada, calidade a un precio increíble. Son oportunidades que, bueno, pois se bajan de precio, prendas que quedan a lo mejor solas, sueltas, que tallas, e la verdad é moi interesante o descuento que se ofrece. Unha trintena de comercios locais participan na 8ª edición con ofertas para todas as idades. É a primeira vez que veño a feira de outlet e veño porque, bueno, me parece unha boa oportunidade para a cidade, sacas un pouco o estocaje que se vai quedando de mercancía e, bueno, todo que sea dinamizar un pouco o comercio, penso que está ben. Temos prendas de abrigo pois, de 29 euros, sudaderas de 10 euros, o sea, temos precios moi económicos, incluso vestidos a 29 euros que eran de 50 e pico euros, o sea, con grandes descontos. Roupa, zapatos, xoyería, complementos, hai posibilidade de mercar de todo nun mesmo espazo. Eu alterno-me con outra óptica e así non vimos as dous, son cousas boas a un precio moitísimo mellor. Esta tarde, na apertura da feira, houbo tempo para os agradecementos por parte da organización. Quero dar as gracias en primer lugar ao Concello, a la Diputación, tanto directamente como indirectamente a través da Fundación TIC e do Centro de Artesanía e Diseño. Tamén dar as gracias á Xunta de Galicia e á Federación de Comercio. Unha oportunidade de negocio que acadou os 100.000 euros na última edición. Falar de comercio é falar de tecido económico da sociedade lucense. Por lo tanto, pois o Concello sempre quere estar colaborando con este tipo de iniciativas. O Concello sempre vai estar na mão do comercio. A carpa Sita tras o Concello abrirá con horario de mañá e tarde ata o vindeiro xoves día 19.